Veces están máis de moda actividades como paddle surf ou as pedaletas. E iso trae consigo un aumento de incidentes. Hai uns días nas ONS foron rescatadas 12 persoas. Que precaucións debemos tomar antes de botarnos ao mar? Coa auga ao pescozo. Hoxe, no termómetro. 11:47 da mañá, seguimos aquí en directo no termómetro. De seguido, por suposto, actualizamos como está a situación da vaga de lumes aquí en Galicia, especialmente na provincia de Ourense, donde segue decretado ese nivel 2 de emerxencia. De seguido, actualizaremos como está esta situación que nos ten a todos en Vilo. Pero antes, imos ver, como lles dicíamos, pois esta moda dos xoguetes acuáticos que pode ter consecuencias tráxicas. Fai uns días case sucede fronte á illa de Ons. Quen non se aventurou a coller un kayak ou unha pedaleta este verán? Son actividades acuáticas ás que todos nos apuntamos sen ter en conta os seus perigos, pero son moitas as aventuras no mar que rematan en grandes sustos. Moitos dos accidentes que pasan no océano son debidos ao ocio que se fai nel. E os feitos así o corroboran. A comezos deste verán, 3 persoas tiveron que ser rescatadas en helicóptero logo de perderse preto da illa de Arousa mentre se desprazaban en kayak. As pedaletas tampouco se libran destes infortunios. Na Ría de Arousa, 2 destes vehículos remataron por afundir e deixar varadas a 8 persoas. Coas pedaletas tamén tiveron problemas na praia de Tanxil, en Rianxo, onde o forte vento pasoulles unha mala xogada a varios mozos que foron arrastrados mar adentro. O vento foi tamén o culpable de que un grupo de 12 persoas dun campamento, 2 adultos e 10 menores, tivesen que ser socorridos mentres practicaban paddle surf. Estaban a pasar un día tranquilo na praia da Area dos Cans, con tabuas de paddle surf e callas, cando de súpeto se levantou un forte vento do norte e perderon o control das embarcacións. Os monitores alertaron ao 112 en canto viron a situación e Salvamento Marítimo encargouse de salvarlle a vida. Por sorte, todo quedou nun susto. Con todo, máis vale ser precavidos cando fagamos ocio marítimo. Xa se sabe que mar tranquilo, mar traizoeiro. É que iso foi exactamente o que pasou neste caso. O mar cambiou de súpeto e rozouse a traxedia. De feito, estamos aí en Moaña co patrón que interviu directamente e que se viu ante un momento insólito, Icía. Si, Rocío, nos hoxe estamos aquí con Juan, que é, como ben dicíamos, o patrón do barco Pirata de Ons, que interviu directamente no rescate destes rapaces o mércores pasado. Como foi o rescate, Juan? A ti avisoute Salvamento Marítimo, non? Así é, Salvamento Marítimo mandou unha emergencia e nada, e nós respondemos a ela sobre as 5, 5:15, máis ou menos, nada. Díxonos que había uns rapaces en perigo aí na isla de Ons, contra o lado sur, na praia da Area dos Cans, e nada, fomos alá a buscalos. Porque que pasou? Levantouse aire e arrastrounos cara ao medio da ría, non? Así é, cando levanta a marea ali na illa de Ons suele vir un pouquiño de norte, e cando entra ese norte, eles, claro, intentaron ir para dentro, pero non foron capaces. Ese norte botallos fora, contra a isla Cíes, máis así contra o fondo da ría. Claro, dicíasnos antes, Juan, que este non suele ser un suceso que ocorra con normalidade, pero que estes rapaces en concreto, cando ti chegaches, xa debían levar un tempo, porque estaban bastante nerviosos. Sí, o tempo non sei, non podría dicirte, pero sí que eles sí que estaban nerviosos, tamén son rapaces, é unha situación que non están acostumbrados, entón sí que se puxeron nerviosos. Claro, Juan, estamos aquí xusto onde procedestes ao rescate o outro día, intentaste subilos por aquí e decías que usastes estas cordas para subilos. Sí, estes cabos, nada, pensámoslo así un pouco no momento, coa unha gaza, íbamolos chamando por eles que foran viñendo, e desde aí collíamolos, tirábamos os cabos e collíamos por debaixo das axilas. Claro, porque eran 10, aínda vos debeu levar un bocacho. Sí, eran 9 máis un monitor e nada, pero pouquiño a pouco tamén puxemos o barco contra eles para que eles puderan vir xa coa marea, máis co vento, que eles viñeran xa solos sin que teñan que facer moito esforzo. Claro, e saíron ben, unha vez no barco entendo que puideron tranquilizarse. Sí,
Ainda non tranquilos de todo, pero si, xa eles se tranquilizaron. Aquí miña compañeira Rocío foi a encargada de tranquilizalos, de estar con eles, demoslle mantas, unhas toallas que tiñamos que tamén tiñan algo de frío, e ben, aí xa empezaron a estar un pouquiño máis tranquilos. Bueno, pois esperemos que estes sucesos non se volvan a repetir e que poidamos ter un final de verán con todos tranquilos aquí na ría. Sen dúbida, Icía, porque menudo susto. E claro, Óscar, hai que ter cuidado porque estes deportes acuáticos están cada vez máis de moda, pero teñen os seus riscos, non? É que isto xa o dicían os mariñeiros, Rocío, que ao mar non se lle ten medo, pero sí que se lle ten que ter moito respecto. Para respetalo, para aprender a respetalo, pois temos que seguir 5 normas básicas. Imos con elas, amigos. Ollo o tempo, porque antes de lanzarte á auga comproba sempre a previsión meteorolóxica. Un cambio inesperado pode provocar situacións perigosas, como ondas máis fortes, visibilidade obstruída ou incluso unha tormenta. A segunda, non te lances só á auga, sempre en parella, polo que poida pasar, e a poder ser cun monitor ou alguén con máis experiencia para non ter que improvisarnos as solucións. Imos coa terceira, coidado co vento. As correntes no mar poden cambiar en segundos, é necesario coñecelas para remar na dirección axeitada e non atopar resistencia. Imos coa cuarta, leva o equipo necesario. Equiparse non sempre é tan fashion, sinto moito, pero podes presumir da intelixencia levando casco, neopreno, chaleco, salvavidas e o que sexa necesario en cada disciplina. E o último, pero non menos importante, amigos, coñece os teus límites, que é unha forma bonita de dicir que non nos fagamos os campións. Saber nadar non significa que poidas con todo. É dicir, isto é un pouco en resumo, Rocío. Sigue as normas e, como sempre dicían os mariñeiros, respecto ao mar. Sí, sentidiño, Óscar, porque claro, é que aquí Gloria, esta xornada que comezou aí, cas táboas estas de Padel Sur, e rematou dicíndolle a Juan, o patrón que acabamos de ver, non nos deixes morrer. É que é moi heavy, Efectivamente, efectivamente. Mira, cantos anos, o que non cheguei a saber, cantos anos tiñan os angelitos? Pois eran menores e os monitores. Menores e os monitores, entonces o monitor tira mar adentro con 10 rapaces. O sea, non sabe que ao empezar a subir a marea entra norte, que o cal os vai a poñer en perigo. É que efectivamente iso foi o vento do norte que foi o que os empezou a afastar da orilla. Claro. Despois, iban equipados, non? Iban preparados para unha situación semellante, non? Levaba 10 nenos, pero en que estamos? Aquí. Xa. Claro, que eu pensaba que isto se facía só como en augas tranquilas, non? Aí como, eu que sei, pois na ría de Pontevedra, aí un pouco protegido, pero non aí diante de ons, alegría. Nos pantanos, non? Así Tamén. que non hai olarse e tamén é peligroso, non? Eu penso que, a ver, é moi bonito facer deporte deste tipo, non? Pero eu penso que hai que, antes de facelo, ter todo planificado un pouquiño, non? E aí hai que saber que si poden cambiar os ventos ou o que decía el, o mar hai que respetalo. E neste caso, pois, o mellor, pois, deixáronse levar un pouco pola aventura, non? É que, a ver, estamos comentando clave de non humor, pasou porque nada. afortunadamente non pasou nada. Pero que podíamos ter unha tragedia, non? Aquí. É que eu neste caso que me pregunto é onde está a liña que separa o accidente, neste caso, da imprudencia, porque se estamos falando dun rescate por unha imprudencia, eso hai que pagalo. Eso hai que pagalo. Todos os nosos medios públicos, cando un helicóptero entra ao mar a rescatar alguén, cando ten que entrar unha embarcación, se eso é debido a unha imprudencia túa, porque non tiveches en conta as condicións as que tías enfrontar, que parece que un pouquiño eso pasou, porque ademais ir con 10 menores, en fin, Eso hai que pagalo, porque non estamos a falar dun accidente. Un accidente pode telo calquera, pero se xa ti te estás metendo... Eso é neglixencia. Exacto, é unha neglixencia, é unha imprudencia que pode ser de leve a grave e que che van a pasar unha factura. Entón, moito olliño, porque o é moi bonito, pero é moi traicioneiro. Perdona, Patricia, e ademais, que apaguen os pais tamén. Non, é que teñen que pagar os pais. A ver, queridos, non nos vayamos todos encima do monitor. Non, eso paga, eso aquí hai unha responsabilidade compartida. O monitor, que parece ser que, bueno, que non calculou ben o que podía suceder, pode ser un erro, pode ser unha neglixencia, non sei. Ahora, os pais tamén hai pa,
cuidadiño. É que non me quero nin imaginar, Pepo, tivo que ser arrepiante unha hora Horrible. durou o rescate, eses rapaces aí a deriva en medio do mar, porque ti estás en Ons, estás en medio do mar agardando que che veñan a rescatar, non? É que unha das claves cando se dá unha situación destas é ter sangue frío, e moitas veces é o máis complicado do mundo, sobre todo cando és un rapaz sen experiencia. Con nenos, Que claro. Meu pai sempre o dixo, meu pai era un home de mar e sempre dixo, Pepiño, ata a cintura. Ai, ai, ai. Esquécete xa de ir máis aló, porque iso non te... E se queres nadar xa che dá, pola cintura, deitaste. Pero claro, aquí hai moitos factores. Eu creo que 10 nenos, un monitor, se esta era a situación, eu creo que é un ratio moi escaso. Eu creo que debería haber máis dun monitor para controlar esa cantidad de rapaces. Cando menos o pánico. Claro. E sobre todo pola actividade. E sobre todo tengo en conta o que apuntaba aí Óscar, non? É que o mar pode cambiar en calquera momento, non? E máis cando estamos en medio do mar literalmente, estamos nunha illa, non? Claro, e no mar nunca podes ir cos medios axustados ao límite. Sempre tens que ter suficientes recursos a nivel humano, a nivel de incluso levar unha barca de apoio que teña unha atracción, sabes, motora, que non dependas do que remen os rapaces ou de que te enganches a unha táboa e outra, no, ou seja, Si queres facer unha actividade deste tipo, estamos falando non de un rapaz ou dous rapaces, estamos falando de 10 rapaces. O normal é que teñas unha barca de apoio, unha lancha ou algo para esa actividade, porque estamos falando de unha zona que non é mar adentro, pero sí é unha zona que ten Isto, por suposto, non está regulado, claro. Bueno, pero non fales tanto que eu a ti xa che teño sacado cando andaban nas pedaletas, cala a boca. Bueno, pois volvemos á orilla, concretamente á praia de Silgar, que van a verse agora